Os profesionais do sector do mar no Barbanza contan cun novo servizo. A oficina ESMAR, inaugurada esta mañá polo Conselleiro do Mar, coa presenza de numerosas autoridades comarcais, así como representantes de organizacións pesqueiras e confrarías, ofrece un servizo de asesoramento para a tramitación de axudas. O obxectivo da Xunta é que se utilicen os máis de 360 millóns de euros do FEMPA asignados a Galicia. Unhas oficinas en donde vamos en elas a dispoñer de xente profesional con a información suficiente para asesorar a todo o noso sector do mar. O fin fundamental, exclusivo, é que temos que emplear todo o diñeiro FEMPA que ten asignado Galicia, máis de 360 millóns de euros para este período. E para iso é importante que a nosa xente, a nosa población, o noso sector do mar, os nosos concellos, esteñan totalmente informados de como teñen que levar adiante estes proxectos, como teñen que levar adiante a súa xestión e a súa tramitación. Trátase dun recurso máis que, xunto cos GALP e o propio persoal técnico da Xunta, está ao servizo da cidadanía e das administracións locais para axudar na moitas veces complicada tramitación administrativa que implican as distintas liñas de axuda. É fundamental armar de distintos brazos, de distintas armas e texer distintas redes co noso sector, con nosos concellos, e esta é outra rede máis. Conxuntamente con eles temos tamén facendo ese traballo de asesoramento pois os GALP, que son entidades colaborativas do sector do mar, da Consellería do Mar, e elas tamén están a facer ese traballo, ese asesoramento e maiores xestión. Por lo tanto, os GALP por un lado, por outro lado as oficinas ESMAR, e por outro lado, como non, todo o equipo de funcionarios e personal traballador técnico da propia Consellería do Mar. Creemos entre todos que temos que facer o posible para que, ás veces, a xestión dificultosa, farragosa, que é a tramitación destes fondos europeos, seña o máis fácil posible para a nosa xente. Xunto coa de Ribeira habilitáronse oficinas ESMAR en Vilagarcía, Pontevedra, Vigo, A Coruña, Ferrol, Viveiro e outra en Santiago a modo de central.